Salustiano Mato de la Iglesia, que é catedrático de Biología actualmente na Universidade de Vigo. Digo actualmente porque Salustiano Mato é santiagués, moi santiagués, esencialmente santiagués, en Santiago. En Santiago, ademais, foi onde ganou a primeira oposición a profesor titular. Estuvo de profesor en varios sitios de varios lugares de Galicia, en Lugo. Estuvo en Estados Unidos tamén. De Lugo foi a Estados Unidos porque quería ter esa experiencia americana, o cual, por outra parte, é un sentimento moi galego ir a ter unha experiencia americana, ainda que sexa norteamericana. E foise á Universidade de Vigo por elección, ganou a oposición a cátedras e foi por elección, quería estar na beira do mar. Foi o primeiro decano da Facultade de Ciencias de Vigo e actualmente foi despois director de departamento e actualmente, como sabedes, e xa pon no currículum que se acompaña, é vicerrector de investigación. Vainos a falar de investigación e desenrolo, investigación e desenrolo e innovación, que é un término que, pois que non estamos moi habituados a este tipo de lenguaxe, pois el explica, el enuncia I más D más I, I más D. Vai a falar do desenrolo, vai a falar do desenrolo e, por suposto, da posibilidade de desenrolo, o que se chama a sostenibilidade, con un respeto á ecoloxía e con un respeto á natureza. A min venme a mente algo que xa falamos en outras ocasións, aquel momento en que Teucro Valiente fundou esta vila de Pontevedra, entrou, viña de Troia, viña de guerrer de Troia, entrou por esta ría, con aquela cóncava nave que diría Homero, e eu penso moitas veces que era o que miraría Teucro, porque a historia de Teucro, como sabedes, é ben certa, non? Bueno, non nos vai a falar de historia ni de Teucro o profesor Mato, pero vai nos a falar de como se pode levar a cabo un desenrolo industrial con un respeto á ecoloxía e con respeto á natureza. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Bueno, primeiramente, para mí, boas tardes a todos e todas. Para mí é un placer estar aquí e agradezo enormemente a invitación a Laura Castelao de participar en esta semana. Falando cos organizadores, me pediron que un pouco en esta semana abordara o tema da I más D más I en Galicia, é dicir, en que medida existe investigación de ese momento e innovación en Galicia, cal é a súa situación e cal debería de ser o camiño que Galicia debería de percorrer para ter un sistema de I más D más I competitivo a nivel europeo, polo menos, aínda que non a nivel dos países da OCDE. Por tanto, eu por iso titulei esta charla, esta aproximación ao mundo da investigación dese momento e innovación, pois como I más D más I en Galicia, misión posible. Bueno, pois eu quería empezar a falar neste senso, intentando dar as claves de como estamos, como podemos estar e como deberíamos estar. En primeiro lugar, en un país como Galicia tería que existir, evidentemente, como país que ten unhas cotas de autogoberno determinadas, pois debería de existir un plan, unhas políticas en investigación dese momento e innovación. Esas políticas normalmente se dan e existen no que se coñece Plan Galego de I más D más I. Estamos agora mesmo, neste ano, rematando un período dun plan galego que tuvo unha execución da que falaremos logo, en canto aos seus resultados, e se está redactando nestes momentos o seguinte plan galego para os anos vindeiros, ata un horizonte temporal que vai dende 2006 a 2010.
A primeira reflexión que quería apuntar con respecto a isto é que se ven un plan galego de I+D+I que debe ser o dinamizador do que sería a actividade de investigación, desenvolvemento e innovación en Galicia, pois ten que ter unhas políticas que marquen que marquen unhas directrices, un camiño a seguir, e iso é, evidentemente, misión do goberno. O que se bota de menos inicialmente na elaboración destes plans é que esa decisión, esas políticas, a construcción desas políticas teñen que estar enlazadas, teñen que estar conxugadas ou teñen que partir, como mínimo, dun estudio de prospectiva. Un estudio de prospectiva, pero de prospectiva social. Por iso, eu considero que para elaborar ou para pensar en un plan, realmente debería de ligarse a política e a prospectiva. É absolutamente indispensable. Neste senso, se bota de menos un estudio de prospectiva que indique cales son as tendencias actuais e futuras, futuras falando dunha próxima década ou dos próximos 20 anos, polo menos, porque temos que intentar, os que traballamos en isto, facerlle ver á ciudadanía que a política de I+D+I non é algo aillado da realidade de cada día dos ciudadanos, sino que é unha das claves para o desenvolvemento económico, o desenvolvemento do tecido productivo dun país e, polo tanto, irradia de xeito horizontal todo o que sería o benestar social, aumento da renta per cápita, e todo isto, ademais, armonizado cun crecimento claramente no entorno da cultura da sostenibilidade. Por iso, o máis difícil que ten que pensar un plan é como a adaptación dos individuos e, sobre todo, das organizacións e o seu entorno en condicións de incerteza sobre o futuro, porque o futuro sempre é incerto, require, por unha banda, a explotación, é dicir, explotar o que xa conocemos, a realidade que xa sabemos, e, pola outra, a exploración do que está por coñecerse. En resumen, facer este estudio de prospectiva social tentará de explorar futuros posibles para anticipar as súas consecuencias. Isto, de unha maneira gráfica, que significa? Bueno, pois antes de facer un plan, e isto que intento que sea a primeira recomendación que quero subliñar neste momento, antes de falar do plan en concreto, é necesario facer este estudio de prospectiva. Isto estamos habitualmente abandonándonos, non o estamos facendo, e facer prospectiva en I+D+I significa, primeiro, conocer con precisión cales son as tendencias que se produciron nos últimos anos, conocer a nosa realidade en detalle. En segundo lugar, extraer leccións sobre a evolución sufrida noutros países. Isto non quere decir necesariamente que o que aconteceu en Finlandia, en Irlanda, en Dinamarca, en Suecia, nos últimos anos, que son chamados milagros, porque son países pequenos comparables con Galicia, en moitos deles, e que o crecimento en I+D+I foi tremendo, e, polo tanto, a situación económica do país en un breve período de tempo pois acabou cotas de un nivel de competitividade enorme, sexan modelos que nos podan servir, porque hai que saber, primeiro, que ocurriu en esos países para que lles fora tan ben, para que aumentara tanto o gasto en I+D+I, e se iso é posible en Galicia. En función deso, tenemos que saber se ese modelo é válido ou temos que desenvolver un modelo distinto ou propio. E despois de coñecer a realidade e non só propia, sino exterior, pois tendríamos finalmente que formular hipótesis que configuren os escenarios de evolución plausibles, realistas. Por tanto, isto, para entendernos, servirá este estudio para definir cales poden ser as tendencias sociales, económicas e políticas futuras nos diferentes campos do coñecemento. Isto que quere decir? Que ao final do estudio de prospectiva nos podemos saber cales son os sectores estratégicos para Galicia, cales poden ser
e cales queremos desos que poden ser que sean. Pero é necesario saber cales poden ser e logo decidir cales queremos saber, cales queremos que sean, donde queremos ser competitivos a nivel internacional. Entonces, isto, aínda que quería iniciar con este, digamos, con esta idea, ¿no? Con este concepto, porque estamos facendo plans de I+D+I que a veces son continuistas, copias ou secuencias ou traslado ou extrapolacións do que se está facendo en Europa, nos planes nacionales, e se intentan adaptar a aparentes realidades económicas locales ou territoriais. Entonces, se bota de menos enormemente un estudio de perspectiva social para dinamizar este plan. E con isto quero lanzar un mensaxe claro. A I+D+I, por moito que estemos demasiados sectores ligados a I+D+I en un círculo pechado falando entre nós, é algo que ten unha incidencia social absolutamente directa e tremenda e diaria. Bueno, pois, despois desta primeira reflexión, eu quería xa entrar directamente na situación actual, e esa situación actual se mide polo que se conoce o gasto en I+D+I, é dicir, que recursos estamos dedicando, cal é a situación actual do gasto de I+D+I. Isto se mide non só en euros, en términos de cantidad de euros, de millóns de euros que se adican, sino fundamentalmente o indicador que se utiliza para saber cal é a nosa situación no contexto español, europeo e internacional, é o porcentaxe que este gasto supón con respecto ao Produto Interior Bruto do país. En este caso podemos ver como a evolución do gasto en I+D+I en Galicia con respecto ao PIB, pois evolucionou con un incremento notable, do 0,5% do ano 97 pasamos ao 0,86 no 2003. Isto se reflexa, como podedes ver, en unhas dotacións de cartos nos presupostos xerais da Comunidade Autónoma de Galicia, que van dende 142 millóns de euros a 338 millóns de euros que se dedicaron no 2003, a final do período do plan que está en vigor. Isto aparentemente é un dato positivo, parece amable, pero parece doado, moi voluntarista, pero o interesante é saber se este aumento é importante con respecto ao contexto donde Galicia se sitúa, no contexto español e no contexto europeo. Se xa comparamos con España, vemos como España no ano 97 estaba onde nós acabamos de chegar agora en 2003, e España no ano 2003 está no 1,10. España non é unha referencia válida porque está moi lonxe da Unión Europea, como veremos na seguinte tabla. Eu, antes de comparar a situación, se ven aquí podemos comparar a situación galega ca situación española, despois, se o comparamos co contexto europeo, co contexto dos países da OCDE, veremos que estamos todavía moito peor. Pero, bueno, as fontes de financiamento de I+D, é dicir, de onde salen estes cartos que poñemos aí? Pois, fundamentalmente, hai dúas fontes de financiación de I+D. As inversións das empresas, que están fundamentalmente vencelladas a dinámica xeral da economía e a evolución dos mercados, é dicir, en función de que a economía vaya ben, a empresa aumenta máis a súa aposta en I+D de unha maneira máis ou menos como vasos comunicantes, permeable. E a outra fonte, que en este caso en Galicia é a máis importante, é o financiamento público, que depende das decisións do goberno e, por tanto, depende dos plans de I+D que se fagan. Esta sería a tabla con respecto aos países da OCDE, e a situación de España, como decíamos, está bastante mal, porque está por debaixo de Italia, por riba de Hungría, Portugal, Polonia, e a situación de Galicia se sitúa un poquinho por detrás da situación portuguesa, tan solo por diante de Polonia, Turquía, Grecia, República Eslovaca e México, en canto a gastos de I+D+I. Por lo tanto, claro, estamos por detrás de España e estamos moi por detrás de Europa. Evidentemente, a nosa situación
según estos indicadores, sí, aumentamos do 97 ao 2003, pero está moi lonxada e o ritmo de crecimento, o ritmo, digamos, de aumento non, digamos que non reduce a brecha de diferencia entre nós e España e entre nós e os países, a media, digamos, dos países da Unión Europea. Este presupuesto, normalmente, do que son os presupuestos xerais da Comunidade Autónoma dedicados a I+D, aquí vemos a parte que corresponde á financiación pública, se ve que a maior parte dos recursos van a convocatorias públicas de concurrencia competitiva, o cal é positivo, e, evidentemente, en un país como noso, donde, como podemos ver, estamos aumentando o financiamento de I+D, pero dun ritmo como moito equiparable ao ritmo que aumenta España, que en xeral é máis lento que a maior parte dos países comparables da Unión Europea, pois está claro que polas cantidades que estamos manexando, o papel do goberno e do financiamento do goberno é absolutamente central na dinamización. Evidentemente, a parte da financiación pública, do que son o sistema público de I+D+I, é dicir, as universidades, os organismos públicos de investigación, CSIC, etc., pois depende totalmente da financiación do goberno. Pero a financiación das empresas, a financiación de I+D+I das empresas, en gran medida, sobre todo en países como o noso, de renda baixa, pois depende tamén en gran medida das empresas, porque estos fondos que poden aplicar o goberno poden ser claramente dinamizadores da cultura innovadora nas empresas, e o desenvolvemento da cultura innovadora nas empresas é o que vai a dar lugar no futuro a, digamos que, maior competitividade desas empresas, abertura de novos mercados, e ao mesmo tempo nos vai a proporcionar máis gasto, un aumento claro do gasto de I+D+I, pero na parte empresarial, que é a gran eiva que temos no noso país. E en España se é grave, pois en Galicia todavía máis. Bueno, de todo o que dixen ata este momento, o goberno debe ser o motor da dinamización I+D, etc. Moi ben, pois de todo isto se pode extraer a conclusión de que é necesario, e evidentemente é certo, que hai que dotar aos plans e adicar dentro dos presupostos xerais da Comunidade Autónoma moitos máis recursos a I+D+I se queremos ser competitivos a nivel internacional, se non queremos estar detrás como un país subsidiario ou un país de deslocalización, etc. Pero isto, se ben é certo, é válido no corto plazo. Por iso comento aquí que é un pouco decir que o simple aumento do esforzo presupuestario público vai a provocar, non necesariamente vai a provocar un rápido incremento do gasto en I+D. Porque se sabe, está constatado que en xeral estos presupostos e estos gastos de I+D están moi ligados á renda per cápita dos países, e, polo tanto, non só hai que aumentar o incremento, é certo que hai que aumentarlo enormemente se queremos ser competitivos e se queremos apostar por un país que sea competitivo en algún campo, pero está claro que está moi ligado á renda nacional. E como está moi ligado á renda nacional, hai que saber como apostar. E, por tanto, temos que ser selectivos na aposta. Non podemos apostar absolutamente por todo. Porque por moito que queramos apostar e por moito que o goberno e a sociedade interiorice que é básico apostar por I+D+I, pois, evidentemente, aínda que estemos claros e seguros desto, os recursos van a ser limitados para apostar en todos os campos do saber, en todos os campos do conocimiento. Por iso hai que ser selectivos e por iso temos que apostar por sectores estratégicos definidos. Como comento antes, e volvo á necesidade do estudio de perspectiva social, onde se marquen cales son esos sectores. Evidentemente, isto, se o facemos así e acertamos, evidentemente, se aumenta o gasto de I+D, vai aumentar a renda per cápita, isto vai a levar consigo un aumento do número de investigadores e personal de investigación,
vai aumentar enormemente as necesidades e o esforzo en investigación, educación e innovación en xeral. A poñer un exemplo dos retos que se marca o contexto europeo, por decir e por ilustrar a importancia que se lle dá a inversión en I+D+I e que se xoga en moitos países, precisamente saben e interiorizan que o futuro do seu desenvolvemento vai a ser precisamente a aposta por I+D+I, se marcou na Unión Europea